Marcos Maceira preside desde o 2014 a Mesa pola Normalización Lingüística, aínda que o seu compromiso coa lingua e cultura ven de vello. Maceira licenciase en Historia na Universidade de Santiago de Compostela. Nesa época é representante dos comités abertos de estudantes no Consello Escolar de Galiza e responsable de organización dos CAF. Tamén o atoparemos no asociacionismo cultural. Foi secretario e presidente da Agrupación Cultural O Galo, ademais de vicepresidente da Federación de Asociacións Culturais Galiza Cultura. Desde o 2007 tamén é o responsable de organización do Correlingua. Entramos na sede da Mesa pola Normalización Lingüística para afondar nesa experiencia activista de Marcos Maceira e reflexionar sobre os retos que ten por diante a lingua galega. Foi aproximadamente na mudanza entre a escola, o que era a antiga XB, e o instituto, non? Por cousas que vía na sociedade, as contradiccións que hai, que se ven que ainda hoxe son palpáveis, non? Pois a diferenza dos algúns espazos frente a outros, a consideración social que se tiña sobre o feito de falar galego ou sobre o de falar castelán, ese tipo de contradiccións que existen, o que se denomina conflito lingüístico, non? Pois percibilo e, de alguma maneira, tamén rebelarme contra a hegemonía do español, non? Pois eu comecei no instituto, aquí no Eduardo Pondal, en Santiago, vinculado inicialmente aos comités abertos de estudantes, que era a organización estudantil de ensino medio. Isto ben derivado dunha toma de conciencia lingüística e tamén política ou ideolóxica, e organiceime na organización estudantil que, evidentemente, se identificaba co que eu xa pensaba tamén, non? Despois, xa na universidade, organiceime xa no que sería a continuación natural dos comités abertos de estudantes, xa nos comités abertos de facultade. E tamén, foron anos de activismo, de diferentes loitas, a diferentes niveis, que foron desde as bibliotecas, a apertura das bibliotecas, que é algo que hoxe parece moi natural, non era naquela altura, a aqueles anos da LOU, da loita contra a LOU. Hai algo de activismo xa no feito de ser galego falante e de ter conciencia diso, non? Claro, logo hai diferentes graus en función das posibilidades de compromiso que teña cada un. En todo caso, xa o feito de manterse en todos os contextos como galego falante e procurar, ademais, que iso teña certo grado de evolución na administración, no calquer tipo de servizo, iso xa implica certo activismo, poder estar máis organizado ou menos organizado, non? Pero claro, tamén é imposto polas propias circunstancias, non? Pola propia circunstancia que ten a lingua. A unha persoa que fala español non se exixe iso porque pode facer calquer tipo de actividade con absoluta normalidade. Ás veces falase de escoller, de dar posibilidade de escoller a lingua ou tal. Claro, son situacións onde nun contexto de lingua normalizada a xente non ten que escoller nada, non? Ou os nenos e nenas, que nazan nun país cunha lingua normalizada, a ninguén se lle pasa pola cabeza que teña que haber un momento de escolla, por exemplo, non? Foi unha experiencia enriquecedora, para min, penso que tamén socialmente, non? Traballamos en aspectos relacionados coa historia de Santiago, non só de Santiago, en relación ao país, tamén a lingua, foi unha cosa que tivo moita presenza nestes anos, coincidiu, ademais, co 50 aniversario do Galo, que é a Asociación Cultural decana do movimento cultural galego, foi a primeira que se creou despois do franquismo, con experiencias moi boas e que contribuíron a dinamizar un pouco tamén o ambiente cultural en Santiago, non só o ambiente cultural, senón
cando menos tentar mostrar socialmente tamén que Galiza existe e que ademais pode ser outra cousa, non? Como dicía Noboneira. Eu penso que esa idea de que Galiza existe e que iso tamén é o que lle dá a posibilidade de ter futuro é o principal, non? Logo, máis cando falamos dunha cultura absolutamente minorizada, que se procura que ademais con toda a intención que sexa minoritaria, non só está minorizada, sino que ademais se procura que sexa minoritaria. E logo ves, por exemplo, calquera persoa que está no turismo cultural, como esa idea que ás veces se nos pretende inculcar, non? De que a cultura galega non vale, que no fondo é como dicir que Galiza non vale, non se corresponde coa idea que ten mesmo a xente, non? Como hai unha sociedade que está comprometida coa cultura, con outros aspectos da propia existencia do país, que pretenden espallar iso, dalo a coñecer, difundilo, fronte a unhas institucións que non cumpren ese papel, aínda que probablemente non existirían se a cultura galega e a lingua galega non existise, non? É curioso como son incapaces de corresponsabilizarse mínimamente con aquilo que fai que esas institucións existan. En cambio, unha sociedade que ten moito interese por descubrir todo isto, non? Ás veces é nomear calquera cousa relacionada coa historia de Galiza para que aparezan persoas que non imaginabas nunca que poderían aparecer nun sitio, non? Cada vez teño máis claro que se non existise a Mesa, a situación sería moitísimo peor do que xa é, non? Evidentemente, loitamos porque sexa mellor, porque se poida vivir en galego con absoluta normalidade, que podemos vivir en galego 24 horas sin ningún tipo de problema, non? Mas se non existise un momento social, a Mesa previa Queremos Galego, ou Queremos Galego, a propia Mesa hoxe, non? Non somos conscientes aínda moitas veces, nin nós mesmos, de como de peor sería a situación, non? Porque, no fondo, se o galego se mantén como lingua, en primeiro lugar, porque hai galegos falantes conscientes que reclaman a súa lingua, onde teñen posibilidade, ou máis ben onde se lles nega esa presenza da lingua, non? Esa posibilidade de uso da lingua, porque existe un movimento social máis forte, máis débil, pero que insiste sempre en que a lingua teña presenza e que a lingua exista. Derivada deste movimento, podemos manter certa esperanza, incluso hai datos que corroboran que esa esperanza vai crecendo, incluso socialmente, pero hai moitísimas cousas que non teríamos, non? Incluso actitudes por parte do goberno puderonse modular ou puderonse reducir a agresividade precisamente porque existiu ese movimento social, non? Ou se nós na Mesa non tivésemos un servizo como a liña do galego para reclamar, non? O mesmo para dar parabéns tamén a aqueles empresas ou colectivos que se destacan polo uso do galego, estaríamos hoxe moitísimo peor, non? Evidentemente, a oficialidade do galego, ainda que sexa teórica, pouco práctica ás veces, non? É un feito que ademais que axudou a mellorar certa consideración sobre a lingua galega. O que teríamos que preguntarnos é sobre as posibilidades de uso do galego hoxe con respecto a hai 50 anos ou hai 60 anos, non? Hai 60 anos ou hai 70 anos a lingua era unha lingua de uso social. A consideración sobre a lingua podría ser en algúns aspectos peor do que hoxe, mas era a lingua de uso para as actividades, ou mellores actividades que se realizaban ou se podían realizar na época. Só que hoxe, a pesar desa teórica oficialidade, non, da que tanto se fala, evidentemente é así, aínda que podería ser matizable, porque é unha lingua que é máis oficial na práctica, non, e legalmente tamén, que o español, esa diferenza tamén na legalidade se mantén. Claro, é pouco practicable, non? Cando vemos os datos de posibilidade de uso real da lingua, pois falo, por exemplo, de que nun ambiente ou nun ámbito como a xustiza, segundo datos do propio Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, 2019, é menos dun porcento aqueles trámites que se realizaron en galego, non? Correspondes estes datos coa situación de oficialidade dunha lingua? Claro, habría que preguntarse se iso é así.
Pero claro, a legalidade ampara tamén esta exclusión sistemática do galego, non? Claro, tamén é certo que con estes datos de presenza real do galego é moi difícil, por non dicir imposible, que mellore o uso social da lingua. Afortunadamente, aínda non hai unha maioría social en Galiza que xa refractaría a lingua, máis ben nos detectamos todo o contrario, non? Hai moita xente que lle gustaría falar galego e que faría se o contexto fose outro, só que cada vez, a pesar de que existe a oficialidade, a presenza social do galego hoxe é moito inferior en todos os niveis do que sería hai 100 anos, non? Tamén porque hoxe existen medios de comunicación que non existían hai 100 anos, con moitas máis posibilidades que hai 100 anos, e a presenza do galego foi xa reducindo. Pero un dato que é evidente, non? No ano 86 había na televisión só 3 canles, un era en galego, por tanto, un terzo de toda a programación da televisión era en galego. Hoxe, basta con coller o mando da televisión para ver cal é a presenza do galego, non? Da ámbito nacional en Galiza só hai 2 canles, Nos Televisión e a TVG, non? A principal ameaza que case podría concentrar as diferentes ameazas que hai sería da inexistencia, a posibilidade de presenza e de uso do galego en todo e para todo, non? Se non hai goberno, se non hai unha legislación que ampare mínimamente e se non hai activismo tamén, non? Para que intentar conseguir que a presenza do galego estea en todo e para todo, entón pois non habría moito futuro. Agora mesmo que se encarga exclusivamente de que iso teña certa garantía de que está, de que o galego ten unha presenza, é un movimento social, prácticamente en exclusiva, non? Non hai prácticamente ningunha acción do goberno galego sequera, a pesar que ten unhas competencias limitadas tamén nisto, non? Ou que hai certos ámbitos onde as posibilidades de actuar son limitadas, porque hai un marco estatal que tamén actúa en relación á lingua, non? Mais ni sequera nese ámbito onde ten posibilidade é capaz de actuar, non? Nos na mesa, pois, por poñer un exemplo do que facemos nos, presentamos no ano 2017 unha iniciativa legislativa popular que tivo miles de sinaturas para tentar que todo aquilo que no ámbito do consumo era ou é obrigado en español, que tamén o fose pro galego, non? É simplemente unha cuestión de igualdade mínima. Se unha empresa ten que etiquetar obrigatoriamente en español, non hai ningún motivo para que no noso territorio non o teña tamén que facer en galego. Ou se ten que dar unhas locucións informativas de calquera tipo, se o ten que facer en español, porque a lei obriga, o lógico que tamén estea o galego o mesmo nivel, non? Non pedimos nada pro galego que non estea garantido xa, neste caso, pro español. Bueno, pois non tivo ningún tipo de apoio, porque realmente o increíble non é que o galego perda falantes, o que é realmente increíble que o galego siga existindo, siga sendo unha lingua viva, e que haxa televisións como a vosa en galego, medios de comunicación en galego, a pesar de todo canto nos acontece polo outro lado, non? A pesar da acción dos gobernos, tanto na Xunta como no Estado. Iso é o que ás veces teríamos que pensar que algo de capacidade de resistencia e mesmo de avance en algunhas cousas temos cando aínda falamos galego, non? Iso, bueno, axúdanos en moitos aspectos, non? Primeiro, mostrar que hai posibilidades de que a nosa lingua sexa normal noutros territorios, non? E basta con cruzar o miño para ver como o galego pode ser unha lingua normal, porque o é xa da outra beira do miño, non? É simplemente facer unha viaxe ben curta, por outra parte. E logo ten un papel de restauración da propia lingua dentro do país, non? Na medida en que podemos ter un espello lingüístico, non? Onde pois, as deturpacións, as hibridacións se ben puderon existir, en xeral son menos porque a lingua está normalizada. Aí tamén temos un espello onde tentar mellorar tamén o propio galego internamente, non? Na actualidade. E, claro, por iso faría falta maior comunicación e maior coñecemento recíproco entre Galiza e Portugal, non? Ver as radios de televisión portuguesas aquí e a inversa tamén, algo
por certo tamén necesario, non é só ver o que se fai fora, sino que fora tamén vexan o que facemos nós e ver que esa unidade lingüística pois tamén existe. Que hai moitos aspectos onde onde habería que avanzar. Tamén neste caso, se houvese vontade por parte dos gobernos, isto non debería ter ningún tipo de complicación, porque técnicamente non hai complicación. Outra cousa que a garantía a única que se nos dá é como acontece en relación ao galego en prácticamente todo, é que nos busquemos a vida, non? Entón, claro, evidentemente, nos podemos ir a YouTube e ver hoxe calquera cousa que se faga en Portugal, en Brasil, etc. E ao revés, só que hai que buscarse a vida, temos que irnos directamente, sin que haxa ningún tipo de canle, nin das canles oficiais ou públicas, que nos dé un mínimo de garantía diso que é algo absolutamente necesario tamén para nós como país, non por moitos motivos, tamén do punto de vista económico, seguramente. Sobre todo en determinado tipo de programas, téndese a unha visión da lingua, xa non da calidade lingüística, senón da lingua identificada claramente con prexuizos que hai sobre o propio galego, non? Isto observase, parece que a lingua só vale para determinadas cousas ou para determinado tipo de comportamentos sociais, que logo non é real, porque afortunadamente, aínda hoxe, hai persoas de todo tipo que falan galego. Non responde o uso do galego a un tipo determinado de persoa que, afortunadamente, abunda cada vez menos na sociedade galega, porque se determinadas cousas que vemos en programas, por exemplo, de humor, na TVG, se iso é o arquetipo de galego, penso que como sociedade teríamos que pensar se iso é realmente como queremos ser, non? E ás veces potencias esa idea buscando, non se sabe moi ben o que, pero que non ten nada que ver nin co que somos, nin debería ter nada que ver co que queremos ser colectivamente como pobo, non? Calquera iniciativa que conspire a favor do galego, evidentemente merecen todo o respeto, toda a consideración e toda a axuda pola nosa parte, iso non ten dúbida. Outra cousa é que logo cada un pode optar por un modelo de ensino ou optar por outro. A min, evidentemente, todo me parece legítimo, opte ou non opte por ese tipo de vías. Si que penso que o que temos que aspirar é a mudar completamente o ensino, o sistema educativo en xeral en Galiza. Evidentemente, o maioritario é o ensino público e iso é o que temos tamén que aspirar a mudar para que, como mínimo, cumpra aquilo para que en teoría é a súa función, segundo di a propia legislación galega, que é garantir que ao final de cada etapa educativa o alumnado teña competencia plena en galego. Isto é un objetivo que, en teoría, aparentemente tamén na Xunta se comparte, só que a realidade, tamén derivado do decreto de plurilingüismo e de outra legislación que hai tamén estatal, pois non só non se consigue, sino que hoxe temos datos de descoñecemento do galego ou rematar a ESO que son realmente preocupantes. Nunca pasou na historia de Galiza que un de cada 4 alumnos que rematan a ESO digan que non saben falar galego. Está demostrado que a única posibilidade que hai é de que o ensino sexa completamente en galego, porque logo a posibilidade de acceso ao español, hoxe por hoxe en Galiza, e máis para os menores de 15 anos, porque son os que están nas diferentes etapas educativas obrigatorias, a omnipresenza do español é absoluta. As sociedades que manteñen a súa lingua activa, que a usan a todos os niveis, que teñen unha lingua con presenza social, son sociedades tamén a nivel social moito máis desenvolvidas. Que a lingua nos dá elementos de cohesión social, é un factor, un elemento de cohesión social de primeira orde. Iso tamén o saben os que combaten o galego. Ás veces tamén combaten o galego para dividirnos tamén como sociedade. E, pois, ademais, contribúe a dar máis orgullo tamén de existir e de autorrecoñecemento a unha sociedade
que a sitúa tamén no mundo, e a sitúa máis en plano de igualdade con outros povos e con outras realidades, non? Que imagino que as persoas que somos demócratas aspiramos a que as relacións entre os povos tamén sexan igualitarias, non? Que se volvan en planos de igualdade. E iso, a lingua permite que iso sexa así, a nosa lingua e as outras linguas, non? O normal é que haxa relacións tamén de igualdade entre elas. Entón, o reto, seguramente a longo prazo, ainda que poderíamos esperar que se reducisen os prazos, pero iso xa non depende só de nós, o reto é ese, non? Que haxa que Galiza teña conciencia de si mesma e tamén para desenvolverse a nivel social, a nivel humano, e que teña en conta que a lingua e a normalización da lingua é necesaria tamén para que iso aconteza, non? E logo, a curto prazo, o que temos que garantir é que haxa as modificacións necesarias para garantir uns mínimos pro galego que son urxentes, non? Poderíamos estar falando agora mesmo de emerxencia lingüística.